A oitava bandeira de Bateis Concello de Boiro celebrarase este sábado a expensas da climatoloxía. De feito, a organización xa tivo que mudar o lugar da proba polas condicións adversas. Este sábado 22 celebrarase a oitava bandeira de Bateis Concello de Boiro, unha edición que será diferente polo cambio de ubicación. As condicións climatolóxicas e a saída de embarcacións cara á Pobra motivaron esta decisión. Pasarase de celebrarse no Peirao de Cabo de Cruz ao Bodión. Debido ás condicións meteorolóxicas e tamén á manifestación que hai contra de Altri, pois temos que cambiar a ubicación do campo porque vais a dar a saída de moitos barcos para dita manifestación e pode entorpecer a labor da regata poñendo en perigo os rapaces. Co cal vamos levar para a zona do Bodión xunto ao outro noso patrocinador, o noso principal patrocinador, Realsa Rianxeira. Nas probas participarán as tripulacións de categorías alevín, infantil, cadete, xuvenil, senior sub-23 e senior absoluto, tanto masculinas como femininas. As primeiras saídas serán as de mulleres, comezando pola alevín ata absoluta. Aínda con poucas horas para o peche do prazo de inscricións na proba, dende a organización esperan aproximadamente 100 equipos. Non está cerrado, cerrase hoxe á noite, pero, bueno, seguindo a estadística hasta estes anos, contamos ou esperamos que poda haber en torno aos 100 equipos presentados para a regata. A Liga de Bateis xa comezou fai unhas semanas e, bueno, estáse desenrolando tamén de forma bastante normal. Houve que anular algunha regata por mor do tempo, algo normal nestas épocas, pero afortunadamente non é o do ano pasado que houve que anular a inmensa maioría das regatas co agravio que supón para os rapaces que o que máis ilusión lle fai é remar. Dende a organización e o Concello miran agora ao ceo esperando que a climatoloxía acompañe o sábado. Non sería a primeira proba, iso sí, que se cancela este ano. É unha proba que a antesala xa das grandes, digamos, as grandes probas, non? Como son a Liga Galega de Traíñas e a ACT, que axiña, pois, xa estaremos presentando aquí tamén. Club formador, o demostra con este tipo de competicións, un club que está traballando moitísimo por deporte base. Estábamos falando ahora que xa pasan das 300 licencias, é dicir, despois do fútbol, creo que o clube que máis nenos e nenas e deportistas teñen no seu clube, non? Están practicando o deporte do remo.